Clasificación de misións. Temos que ir ao edificio en llamas. Podemos coller a chave que está alí. Si aparezo cerca nin de coña. Directamente vou pa arriba, entro na habitación e pista. Por a ventana. Non necesito coller a chave. Teño que, as outra misión, matar 5 bichos ou PMCs ou o que sea. A outra misión, teño que pasar por o Emercom. Solo pasar por Emercom. Porque os médicos xa os entreguei, os tres médicos con check the ride. E seguinte misión sería ir a pola torreta. Vale, a correr. Aseguramos isto. Só teño 10 balas. Ui, que susto me deu. Supoño que hai alí un tipo xa. Que aparece un aquí, aparece outro lá, un aí detrás desa parede. Que si é listo xa está dentro. En vez de dar a volta por aquí, o tipo xa estará aí esperándome. Paréceume escoitalo. Pero sin cascos, complicado. Complicado. Teño demasiado brillo, creo. Hostia, non me fijé. Bueno, primeiro try fallido. Menos mal que xa non levo. A ver, vamos a repasar de novo as misións. Misións, o que dixen antes. Bueno, xa pasei polo chisme. Perfecto, era opcional, non tiña pensado facelo, pero xa que estaba alí, pasei. Despois teño que pasar no cuerpo que ten a chave opcional, non teño que facelo, pero podo pasar e supoño que me darán algo máis de misión. Despois teño que ir arriba, abrir a porta coa chave que collo do corpo, entrar, salir. Bueno, creo que teño que coller un disco e salir con vida, no, co disco ese. Creo recordar que está na mesa esta da imagen. Se me estou confundindo de misión, creo que é esa a misión. Vale. Despois, usar o vehículo. Teño que pasar antes por el vehículo porque non sei canta pasta fai falta. Porque outro día pasamos por un coche e pasaba era unha animalada de pasta extra no coche. Pero non sei se era porque éramos tres ou era por un solo. Cando digo outro día, foi onte. Vale. Xa entreguei os medicamentos, varios, os máis chustas, así que quédame pasar solo por esta tenda de campaña que xa está na salida de Emercom. Ok. E aquí, matar 5 bichos e visitar a torreta que está ao lado á dereita do edificio en llamas no que teño que facer esta misión e despois a outra torreta que está hacia Nakatami ou Nakatani, como se chame. Xusto do outro lado desta misión. É dicir, ou xusto do outro lado de onde está este campamento médico. Así que Mans á obra. E cabeza ao aire pa que me metan mochas, porque mima. Bueno. Campeíto, campeíto, que bonito. Isto é para... Non me importa. Plus, Apolo. A ver, que pasou aí? Aí está. Mierda, foi para arriba, ¿no? Miroume? Está alí, miroume, verdad? Vaime a meter. <laughs> Sí que me mirou, estame puteando. Oh, que bonita. Menos mal que o aseguran. En verdad, válame, pero bueno. Tier 4. Mi má. Raro que non estea morto xa. Eu. Full BTs? Que dices? Non creo, debe ter a primeira. Está bonita. Pasta. HP. Bueno, vamos ao que vamos. Aquí. Vamos sin... Comida. Polo. Isto. Comida. Creo que necesito. Non estou seguro, pero creo que sí. Vale. Sticker, no, necesitaba cracker. Vale. Toma agua esta full. Anda, vamos a legua de gratis. PSU... Creo que ahora non necesito, non? Creo que ahora non vai facer nada, pero trae pa cá. Isto pa aquí. Isto pa aquí. Cables, algo. Bien, a última que necesito. Entón, isto aquí, isto aquí e isto aquí. Collo outra polo pa iso. Toma isto. Ai, vale. Comprobamos. Vale. Teño outro full. Outro polo. Xa podo ir no turno dúas veces e salvo así. Ah, mierda. Fora. Fora. Vale. A pregunta é, Emercom? Emercom. Se me matan al aquí. A ver. Podo tirar isto, que teño isto. Podo coller isto. Estas son das 3, vale. Pero estas son de penetración 35, vale, sí, sí que me valen. Podo tirar... Que podo tirar? Isto, coller isto. Peña por aquí. Bueno, é verdad, as misións. Tiña que completar as misións antes. Misión completada. Despois da misión esta ven a de entregar os leguas, que xa os teño. Espera. Con check de raid. Solo teño un. Cago en todo. Pensaba que os tiña, pero no. Porque non o fabriquén. Xa os tiña esas de base. Bueno, pois aquí vai. Oh, teño dous. Está bien. Pero non tendría outro. Nah, non teño check de raid. A non ser que faga así. A ver. Nah, non cola. Bueno, pois fáltame un legua. Que máis? Nada máis, e aquí completamos esta. ¡40.000! Veña, veña. Que se fasa do coche, xa fasa do coche. Tonto dos huevos. Volve a intentar facelo. Bueno, eu que? Outro tonto, porque... 50 segundos a ver si non me matan. Vamos. Rápido. 38 segundos. Vamos. E encima un Mosin. Que non teño espacio sáleme todo ben. Pero onde meto as cousas? Vale, perfecto. Perfecto. Vamos alá. Estás preparado, Jandro? Pa palmala. Troleando. Mira que a mí xa me cobran, eh. Oh! Oh, unha torreta, vamos, corre, corre, unha torreta, vamos, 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 vamos. Sí, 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 sí. A mañán matei un que me viña por aí por a dereita. Entraba como pajarito por su casa por aquí. Vale. Torreta, torreta. Perfecto. Ahora vamos a... Uf, uf. Carga rápido. Que hay... Vamos, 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 carga. Y... ¿Dónde está? Ahí hay disparos. Ahí. Malo será que sala vivo, ¿no? A Primal, ¿ves? Por Fabic 9. Con lanzagranadas. Creo. Da igual, vamos arriba. Pero vou primeiro arriba. Porque tes ti máis mierda. Estás comigo? Ah, xa estás arriba. Teño que pasar a min unha pista. Se me matan, que me maten a min. Avisar, avisámolos, eh. Sí, por aquí había tiros antes, eh. Acabas de disparar ti? Ah, pois mira, aínda está aí. Sí, son eu camiñando. Vou pa arriba. Se non cambiaron os spawns, aquí non podo ver nadie. Podes cerrarte porta, gracias. Aquí. Vale, ahora teño que salir con isto vivo. ¡Hostias! ¿Dónde? Fondo detrás do couso? Estou jodido aquí, eh. Cambio de lado. Cambio de lado, cúrome. No, non teño granada. Son dous, vale. Espera, déxame recargar mentras. Van a intentalo, que esperen o seu turno. Estou recargando. Estou por deitarme como a ti, a verdad. De feito, deiteime como a ti. Asomo. Está ao fondo, non? Vale. Ah, vale. What? Non lle din? Single fire. Para unha parede. Ah, estaba lle dando... Donde? Ah, disparaches ti. Con que nos veña alguén por detrás estamos... Un fora. Falta de izquierda. Si queres recargar, teño pick. Si volves máis pa atrás, non podo... Que me pisas? Vale. E a min tamén. Non sei cantas me quedan, pero creo que menos de 10 neste couso. Mierda. Vale. No, está vivo, pero dinlle unha no peito ou así. Está na izquierda aínda, creo. Ah, ah. Dinlle na perna, creo. Opa, izquierda, izquierda, izquierda. Non te matado, non? Déitome outra vez. Solo teño este cargador, eh. Va, está morto, está morto, está morto. Xa está. Vou por arriba. Espero que non hai nadie máis aquí. Non fai falta. Podes entrar pola ventana. De feito, está aberta. Pero tes que ir alí igual, si que é opcional, pero podes ir. Estás solo abaixo, non? Ah, collín, sí, a AK esa que tiña. Espera, que necesito entregar a mierda esta. Si non hai un problemita. Temos que entregar isto aquí. Ah, no, esta non era, pero esta tamén teño que entregala, a toza esta. Vale. Aquí está. Misión completa. E agora desbloquear o... este, non? Ah, no, pasoume directamente Gunsmith. Ah, esta tamén, sí. Perfecto. El Gunsmith que é? A MP133, que tamén teño que entregar aquí unha, verdad? No, esta, vale. Vale, iso era ir ao campamento, coller a cousa e salir con ela. Ok. Me falta montar un destes, coller unha MP133 12G pa entregar... No, dúas. Hand over. Vale. Entregada. E a ver que nos dá agora despois do debut. Danos dúas misións. Luxurious Life. Aceptamos. Vale, e ata a tenda de licor de Ground Zero, ok. Teño que coller o licor e entregalo. Sale vivo, entregalo. E despois dános... Ah, do convoi de goods. E a de USEC Camp. Vale. Está ben, só teño que pasar por alí. Por goods. A ver, vamos a intentar facer a misión da carta e a outra xuntas. A ver si non nos reventan. Teoría, eu teño un spawn aquí, outros teñan lá ao fondo, outros por alí, creo. Así que vou intentar ir rodeando así. Pasa que me perdo dos seus spawns de aquí, cerca. Que seguramente teño que marchar por... Sí, exactamente. Outskirts, ok. Vale. Creo que os outros están chegando máis ou menos como a min. Así que se collo aquilo, teño que marchar hacia Sturman. Hostias, iso é o bote. Vale. Tento irme por donde veña, xa teño que matar o bot, mato. Ou igual por riba mellor. Non sei. Por baixo podo encontrarme peña, por riba tamén. Por baixo este bot igual teño que facer ruido xa. Vale, vamos correr rápido. Esperemos que este irmán non estea aquí. Déixame, bot, déixame. Non teño tempo pa luchar contigo ahora. Aí un player. Creo que hai un player. Sin miras, que hostia. Corro un pouco coa pistola. Misión feita. Ok. Siguiente, siguiente, siguiente. Ahora entregamos a misión. ¿Dónde estaba? Estaba... Aquí. Completamos. E desbloqueamos a Juggler, por fin. Temos misión de entregar Isaacs, entregar Noodles. Fáltame un. Cago en todo, pensaba que tiña todos. Ah, no, eran dous, vale, perfecto. E isto que non sei cantos eran, así que ok, fáltame dous isras. Segundo intento de conseguir a misión de Ground Zero da licorería. Vamos a ver que tal. ¿Dónde estamos? De puta madre. Vamos a correr. Lo contrario. Pode ter alguén de abaixo, sí. Pode ter alguén aquí, seguramente. E aí estaba, sabes? Pero... Non teño unha misión. Vale. A ver se encontramos a botella antes de nada. Vamos a probar desde lá para acá. Isto va ben. A ver aquí. Botellas por aquí. Aquí está. Perfecto. A primeira encontramos. Isto querémolo. Quitamos isto. Salida en Emercom. Vamos a intentar facelo rápido. Vale, vamos. Si non sale mal, unlucky. Aquí pode haber hasta tres players. Isto é dun player. Sí. Ah, no, é do puto coche, que susto. Vale. Perfecto. Misión completada. No, aquí está a misión, perfecto. Completada. Despois de Luxurious Life, que ven, que ven, que ven, que ven. Oh, a do reloj. Moi bien, vale. Vamos intentar outra vez coller a chave de Unknown e ir a aquela caseta. Bueno, según respawn, se non vamos xa directamente a de Machinery, que xa teño chave, collemos o reloj e entregámolo. Según estemos. Según se porte o xogo. Vale, vamos a ver onde aparecemos e que podemos facer. Ok, non estamos mal. Están mellores os outros, pero non estamos mal. Sí, vale. Alí debería haber alguén. A ver se por casualidade hai algo buenardo aquí. Anda. Ai, que pena. Ok. No. Vale. Podemos facelo igualmente. Aí está a peña. Estou escoitando aí dentro. Aí. Que non sei se é un bot ou un player. Debería ser o player que colleu iso. Tal como fai parece un bot. Aquela está aberta. Peligroso. Un bot, vale. Vou correr. Se me matan, alá que. Ах ты девка ёбаная! Collemos o reloj. Intentamos marchar. Había por aquí un bot, non? What? Escoito aquí, non o vexo. Гнида! Que ten? Nada. Nada interesante, verdad? Unhas gafas. Пацаны, Flechete. Vale. Vamos a intentar ver se aquela porta está aberta ou cerrada. Vale. A dereita creo que hai alguén. Aproveita. É a oportunidade, se dan tiros. Vale, aquí está a misión. Ok, temos que coller isto aquí. Temos que salir por dúas misións. Así que me vou tomar isto, porque non creo que me paren. E a ver se consigo a correr. ZB 011 ao final. Vale. Estaremos con dúas misións feitas. E agora entregamos a misión de background check. Confirmamos e dannos Shootout Picnic. Eliminar 20 que descafen goods, ok. E delivery from the past. Localízate en de Tarcore e estás en Factory, vale. A típica de Directory. Da chaviña, da chave esa vale. Hai algo máis? No, verdad? Sí, isto aquí. Completamos esta. Extortionist, que é outra que fixemos agora, e dannos flash drives, que xa temos dous flash drives, verdad? Sí. Completámola. What's on the flash drive? Completada. E despois desta dannos Golden Swag. A ver. Localiza o cipo en Customs. Vale. Estás de lighter. Vale. Vale, estas xa teño as chaves necesarias. Aquí, esta, Farming parte 1. Vamos a coller o toolset. Vamos facelo en dúas tandas para non perdelos, que só teño dous. E pasta non me sobra. Aínda que me sobrase non podo compralos. E metelos en Factory. Vamos a intentar metelos en Factory. Solo hai que chantalos no sitio durante uns segundos sin que nos maten. Nada máis. Hai que ter cuidado cos players e con tablilla. Así estamos cerca de algún xa. Onde estamos? No, hola. What the fuck? Está bug isto? No. Está bug. Está bug. No, no, xa está, ¿no? ¿Qué dices? Vale. No, non está. Teño que salir do xogo e volver a metelo. Finalizar tarea. Vale. Estou vivo? Sí. Isto vai bien. Vale, gate 0. Uf, granada. Aí está. Teño que facer dúas cousas. Meter o curso no sitio e despois pongo o diario a salir. Ok, dali pa lá. Pero eu que quero ter cuidado con dali. Os players xa atento. Ну, пипец тебе, служивый! Сдохни на, тварь! Vale, deixamos aquí isto antes de que veña nadie. A ver se cola. Vale, ahora teño que facer o mismo co outro. Vamos a intentar colocar o segundo toolset en Factory. Vale, empezamos. No. Hostias. Uf. Teño aquí os bichos. Que son encima? Como aquí? Encima. Ui, esa patadita. Dime que non é tablilla. Anda, ando deito morto. A pipa. Vanme saltar por riba. Lo tengo aquí mentras. Non creo que teña esos huevos. Meten a un nivel 21 a pipa. Aunque estaba intentando facer misión de matar con sniper de cerca. Vaya, sí, en facto, sí. O sea, teño que controlar isto. Vale. Ok. Que minuto estou? 15. No minuto 8 vou correndo pa meter o toolset. Стопудово попал! Ah, bueno. E como se chamaba este? Get Rated Boy. Oh. 303. Creo que xa teño. Sí, pa misión coa cabin. Bot bugueado. Ese supoño que é un bot tamén, pero pode ser un scav player. Наших бьет! На, блядь, жри, сука! Podría... No. Scrap player, que decía. Estanme xogando aquí un Scrap Players de puta madre. Venga, espabila. Ёбнули нашего! Moi ben xogado, compañeiro. Teño que reconocercho. Vale, vamos intentar proceder a meter aquí isto que nos falta. Último toolset. Si non morremos antes de 7 segundos, acabamos a misión. Perfecto. Нет никого. Exactamente, compañeiro. E como eu son un scav... Vamos a misións, a trades, misións... Aquí, vale. Despois de Farming parte 1, lógicamente vén Farming parte 2, verdad? Exactamente. E que hai que facer en Farming parte 2? Entregar cores. Ok. Plugs e circuit boards. Ok, vale. É fácil de conseguir. Aquarius, que é a chave 206, entrar e salir vivo. Aínda teño que salir vivo, pero vamos a intentar facer a de Tarcore. A 14 minutos, esperemos que non haya nadie. É moito pedir. Pero a ver se cola. Bueno, ahora que esté alguén esperando que abra a porta, que me mate, ¿no? Que era aquí? Psst, non ten nada. Aquí está o que hai que coller de Tarcore. Témolo aquí e temos que entregalo despois. Vale. Equipo de Barcampers destrozan perfectamente. Vale. E salimos con a misión de Aquarius feita. Ok. Siguiente, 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 siguiente. Vou aplicar. Compénsame. 15.000 compénsame antes de coller tres quesitos ou así. E menos pasta. Vale. Trading, misión, finish. Operación Aquarius, parte 1, complete. Solo había que ir á habitación 206, entrar, mirar as botellitas e salir vivo do custom. Vale. Aquarius parte 2. Eliminar scavs on customs. Vale, temos que ir arriba da salida de Gate 3 de Factory, deixar o que acabamos de recoller en Tarkore. En Tarkore, por certo, éntrase con esta chave directo, que a podedes tradear por aquí, creo. Sí, en que se encontra fácil. E despois temos que salir vivos, creo. Ok. Pois vamos alá. Ok. Empezamos. Onde estamos? No 1, vale. Cuidado cos players, eh. Granadas non teño. Oh, cuidado, cuidado, cuidado. Ten merda, ten merda, ten merda, este tío ten merda. Menos mal que se pode tumbar un pa deixar isto. Vale, misión completada. Gracias ao noso compañeiro, que non tiña misión, menos mal. Pero axudounos. Casi salimos vivos, pero es... Igual hai un camper aquí. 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 No. E aquí. No, non hai nadie, vale. Perfecto. Entregamos a misión Delivery from the Past. Dark Core Complete. E toca BP Depot. A ver, que hai que facer aquí? Localizar e marcar os tanques de fuel en Customs con MS2000. Vale. Vale. Vamos a entregar a misión de Gunsmith parte 2. Necesitamos este chismiño, este chismiño. B 11 Hanwha e CAG Vertical Foregrip. Este tes que encontralo por aí, creo, ¿no? Porque aquí non está a venta. Ah, sí, sí que está a venta, perfecto. Nos Kier por 9000. Este por $51 no Peacekeeper. Vale, metes así, metes así. E a AKS 74U tes que quitarlle isto. É dicir, miras isto e quítalo. E dá o check. E si está así, non tes o check pa entregar, tes que darlle fold. Vale. E, lógicamente, o máis importante, o cargador este. Que isto sí que non o atopas por aí. E tes que encontrarlo en Raid. Tuve suerte de que llo pillén a un player morto. E entregamos Gunsmith parte 2. Che, che, pi. 2000 de experiencia. Perfecto, vale. Vale, misión de Jäger. Entregamos o último Isra. Complete, a ver que sale. De máis misións. Vale. Work smarter. Ta, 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 ta. Ok. The Tarkov Shooter Part 1. Perfecto. Ok. Row Tarkov. Vale, está fácil. The Survivalist Path, unprotected but dangerous. Ok. The Tarkov Shooter Part 2. Ok, estas dúas sempre se poden facer unidas.